Veiga, Carrilanas, no sé, o concello, contenos unha valoración do que está a acontecer aquí. Todo o mérito, absolutamente todo, teña a xente nova do pueblo que tuveron a ilusión de facer este proxecto e executalo tan ben como está saído. De momento todo ben, hai que felicitarnos a eles, que teña a ilusión, que estén orgullosos de ser da Veiga e que fagan cousas destas. E cantas carrilanas hai da Veiga? Pois da Veiga xa hai unhas cuantas, o que pasa que ao final había algunha que non sabíamos se participaría ou non, pero xa hai moitas, e tal. Bueno, que a xente participe de fora, que veña a xente da federación, que veñan eles que tamén a fagan, pero xa todo mérito a todos eles. Pois moitas gracias. Cada tempo establecido, cada minuto en punto, saldrá unha máquina de arriba, e se verá onde está sincronizado en parte de abaixo, por lo tanto, saberás exactamente que este tempo fai cada vez por ello, de hecho, estaba na parte interior onde está el caso de Villasones, e la máquina de arriba. Finalmente, ¡vamos, este aplauso! De arriba, bueno, de arriba no lo conozco, no sé. Claro, sí. ¡Ay, madre, que se mata! Guerra. ¡Bravo!